festival. Farémolo cun coñecido tema de John Lennon que preparamos con Profe Fran. Un tema moi especial, el que a pesar de que foi escrito para protestar pola guerra de Vietnam hai xa 45 anos, segue estando de actualidade. Di así: Feliz Nadal, Yoko. Feliz Nadal, Julián. Xa é Nadal. E que fixeches? Outro ano se acaba e un novo vai empezar. E xa é Nadal. Espero que te divirtas. O que está preto é o querido, o vello e o novo. É unhas moi felices festas. É un feliz ano novo. Dar esperanza é bo, sen ningún medo. E xa é Nadal, para os débiles e os fortes, para os ricos e os pobres. O mundo está tan mal repartido. E unhas felices festas, ao negro e ao branco, ao amarelo e aos rollos, que separen todas as loitas. A guerra terminou xa. Se ti o queres, a guerra terminou xa. Happy Christmas, feliz Navidad. So this is Christmas.